Señoras e señores, como está o resultado do baile? Haberá desempate ou haberá empate? Ai, iso non se sabe, non se sabe. Temos que agardar. Veña, pois atención, que son as 10:30 e temos que saber. Chegou o momento, temos a parella de Compostela e máis a de Xaxamón de Redondela preparada e hoxe o voceiro do noso xurado vai a ser Carlos José, que nos vai a contar como fixeron. Bueno, comenzamos esta noite con aderezos de Santiago, Fran e Paula. Tuvechedes unha boa escolma de puntos, unha interpretación bastante limpia de pés, quizáis os brazos un pouquiño tesos demais, orientando ben, colocados ben, pero un pouquiño tesos. Perdón. Non tocades os dedos sempre, e iso é básico, sobre todo para manter o ritmo cando é acompañamento de charanga. Tamén notamos que Fran, cando non toca, dispara un pouquiño o dedo, entonces se lle tedes que apuntar a alguén, igual é mellor que o gardes. E en negativo tamén comentaríamos a Paula que non ten un pouquinho centradas as cadeiras, quizáis as leva máis adiantes co ombro, o que pasa que como é moi delgadiña, iso casi ni se percata, non? Pero vestida de galega se notará un pouquinho máis. Despois na muñeira tuvechedes un falliño no último enlace, non dechedes buscado solución, pero non parachedes de bailar en ningún momento e creo que casi ninguén se pudo decatar. Despois no valse, moi ben, correcto. Casi ninguén, pero nos os suíces sí que se decataron, porque non se lle escapa unha. Non se lle escapa unha. Vale. Para eso son os suíces. Moi ben. Continuamos cos rapaces Saxa de Xaxamón, de Víctor e Marta. Creo que sois irmáns, non? Estuveron ben os puntos, con moito desplazamento, enchendo bastante o escenario. Marta trouxo os zapatos de bailar, pero notamos a contida, non sei por que, eu creo que intentaremoslo averiguar. Bailaron nesta semana de espello. A semana pasada eu non estiven, eu vino na casa, que se ve bastante ben, e bailaron encontrados. Según en diferentes zonas de Galicia ou se baila de espello ou se baila encontrado, entonces veremos se veñen en vindeiras ocasións a ver como fan. E despois no valse estaban moito máis soltos que no agarrado, entonces hai que practicar un poquinho menos o agarrado e máis o suave. Moi ben, eu sou logo con agarrado, non? Xa tomaron nota nosas parellas, ahora falta o valse, a ver. O valse, antes de que Pérez poña aquí un ritmo de rumba, atención, agarrado. Bueno, e queríamos que para a semana que ven nos acompañaran os aderezos e os Saxas. Empate de novo! Temos empate que ven! Empate de novo, logo queremos ver como está atado a clasificatoria Antón en este campeonato do mundo de baile tradicional galego por parellas. 5 puntos temos os Maragatos de Candeán, 5 puntos Rebuldeiros da Coruña, 5 puntos Xoldras de Teis, con 2 puntos Aderezos de Santiago, 2 puntos tamén Xaxas de Xaxamonde, 1 punto unha e mailo outro de Beade e tamén con outro punto Pedras do Muiño de Ponteareas. Felicidades a ambos los dos. Bueno, atención, antes a Camela propúxenlles unha idea para esta noite. E agora vai a estar Pérez no escenario. Voulle pedir tamén o mismo que lle pedí a Camela, que nos canten xuntos esta noite, montar aquí unha festa rumbera como a que non se fai ninguna televisión do mundo. Só aquí, no lugar. Ahora está Pérez, vamos a aplaudir, recibámoslo, e despois falamos con él, a ver se nos di que sí. Pérez!